O anuncio de Portos de Galicia de que o cumprimento da sentenza para o desafiuzamento do local de xubilados de Rianxo é inminente non amedranta este colectivo. Insisten en que non marcharán e seguirán a petar en todas as portas ata conseguir o seu obxectivo, manter a súa sede. Nunca marcharemos daqui, porque, bueno, hai de salir unha noticia que ainda non están preparando, porque aí Portos cometeu o fallo cando entregou o local, e agora non se quer coller as mans, pero ao mellor vamos a facer collelas nós, porque temos un papel moi fuerte, estamos facendo un papelito para ver se o meten no xuzgado para un xuízo contra Portos, por cometer ese error. E máis que estou, son o presidente dun colectivo de maiores que estamos aquí todos, e eles están a temblar, porque xa lle dixen outro día, outra carta de desaúcio, hai 15 que me mandaron unha, outros 15 días outra. A única alternativa que sería viable para os xubilados é o traslado ao local próximo situado no auditorio. O PP local comprometeuse a levar a pleno esta proposta co fin de buscar o respaldo do resto da corporación. Xa non lucharíamos máis por isto, porque aquele é maravilloso, é todo chan dereito, os baños para os minusválidos, para quen queira entrar, está todo adaptado, todo. Ten ventanas, ten sitio para aparcar en todos os sitios, unha maravilla. Entón xa deixaríamos aquí para sempre e que nos deran eso. Esa é a nosa opción. Polo momento non hai data firme para proceder ao desaloxo, pero Portos ten intención de dar cumprimento á sentenza nun breve prazo de tempo.